Vilanova apostou polo folclore para a súa noite de sábado e triunfou. Máis de 2000 persoas uníronse no Xardín Umbrío para gozar do espectáculo de O Mundo a Danzar. Tiñamos un poquinho de medo porque, tendo encambados o Albariño, podía pasar, aunque pensábamos que era outro público, a razón do departamento que leva Javier Tourir de turismo tiñan toda, e de festejos, tiña toda a razón do mundo. Cultura dixo que sí, que había outro público aparte do Albariño. Esta cita recupera o espírito da Romaría Internacional que tan bons resultados deu ao Concello. Pasadas as 10:30 da noite, 200 bailaríns procedentes de Taiwán, Rusia, México e Chile levaron a tradición dos seus países ata Vilanova. Que po ano que ven xa está outra vez contratado o Mundo a Danzar para Vilanova de Arousa. Vai ser tamén o mismo sábado e na mesma fecha que este ano. E nada, é o único sitio en Pontevedra, é o único sitio no Salnés onde van a actuar, van ser en Vilanova de Arousa. Queremos, que a xente disfrute, que convertir a Vilanova de Arousa nun referente dos espectáculos folclóricos e nun referente deste tipo de actuacións que tanto gustan a xente. Con esta actuación, Vilanova pon en marcha o seu calendario festeiro que se prolongará ata finais deste mes. A vindeira cita marcada con vermello este venres, coa actuación da Orquestra Panorama. Que este fin de semana temos tamén un fin de semana repleto de actuacións, que empezamos o viernes con Panorama e acabamos o domingo co primeiro monologuista que van facer Federico e Touriñán xuntos, non? E a verdade, animar a todo o mundo este fin de semana a ver a Festa do Mixilón e despois as dúas grandes actuacións. Outro dos atractivos da fin de semana foi a celebración da Feira da Cervexa Artesanal, que reuniu en Vilanova a 6 fabricantes desta bebida e que tamén foi un éxito de público.